Bo bote, Tutu. Paso xa, Nina. Bote gomoso con potencia Turbo 3. Nina, estragáchelo o meu tiro. Tila! Descubrín un xogo xenial. Unha xincana. Ese é o famoso xogo de contar ras. Ras? Non, é unha carreira para poñer a proba a habilidade, a axilidade, a forza e a velocidade de cada un. Pero sobre todo para divertirse. Pois vaya, eu non creo que deba xogar. Tranquilo, pensaremos probas fáciles para que, aínda que un sexa un pouco torpe, tamén poida pasalo ben. Tutu, está ben que penses en Linda. A pobre é tan torpe, case como a ti. As probas que escollín son para que calquera de nós poida gañar. E cales son? Mentres as pensaba, ocorreuseme unha canción bastante pegadiza que as explica moi ben. Queredes escoitala? Vai correndo cunha pata coxa ata o río e ponte a patinar sobre o xeo frío. Ten coidado ali porque podes esvarar. E na boca unha culler porás cun ovo e ti non o podes tirar. E o cruzar a meta outra proba máis, o limbo debes bailar. Corre, corre sen descanso, vamos, ti o podes lograr. E vence las probas hoxe da xincana, así ti gañarás. Veña, corre, corre, salta alto, vamos, ti o podes lograr. Para ser o campión desta xincana terás que superar aos demais. Creo que a canción o deixou bastante claro. Ben, pois vou vos explicar o percorrido. Sairemos daqui á pata coxa. Ti, Tutu, irás á roda coxa, de acordo? Cando cheguemos ao río, iremos polo xeo ata a ponte. Podemos patinar. Patinar, esvarar, rodar ou andar, o que queirades. A dificultade é facelo sobre o xeo. Só poderemos saír pola ponte, porque aquí están as culleres e os ovos. Collemos unha culler coa boca, poñémoslle un ovo e imos correndo ata a liña de meta. Se vos cae un ovo, o volvedes coller e seguides correndo. Pero se rompe, tedes que volver por outro. E como é iso do baile? Digo porque eu sei moitos bailes e ese non me soa. O limbo consiste en pasar bailando por debaixo do pau mentres dobra as costas cara atrás sen caer. Vaya, parece que isto vai ser divertido. Divertido é fácil. En case todas estas probas teño vantaxe. Pero se pensei as probas para que calquera de nós puidese gañar. Ai, Linda, non vos dades conta que son un patinador de élite e un bailarín excepcional. ¡Empezamos! ¿Preparados? ¿Listos? Esperade, mozos. ¡Ya! Ai. Ah, isto sí que é empezar con mala pata. Ai, ai, caramba, sí que saltan eses dous. Ai. Eu nunca imaginei que soubesen saltar así. Case parecen xirafas. Xirafas. As xirafas somos os mellores saltadores do mundo, só superados polas baleas. Imos alá. Ui. Ui, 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 ui. ¡Uai! Ao final logrei adiantar a Linda. A carreira xa é miña. Ai, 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 Vai, están sacándome moita vantaxe. Terei que poñerme seria. Patinaxe sobre lá. Oh, non! A ponte! E como freo agora? ai. Ai, os desfiles
fixeron meter un equilibrio perfecto. Gañarei eu. Non creo. Tarde ou cedo atoparei a postura ideal de patinaxe e deixarei vos atrás. Gañarei eu. É cuestión de atopar o punto de equilibrio. Ai! Ui, vaya, agora teño que volver por outro. Tarde ou cedo atoparei a postura e xa veredes. Ir a merendar que veña. Hai pasteliños de xenxibre e mostaza. Que eu quero ir! Alguén pode axudarme? Pois vaya, terei que ir por máis ovos. Rafa cada día está máis raro. Rapaces, é que ninguén se acorda de min. Ai, é a última vez que propoño un xogo.